Os veciños en xeral e en especial determinados sectores amosáronse estes días preocupados polos viticultores e adegueiros da zona do Amandi que perderon a colleita deste ano por mor da intensa treboada do pasado domingo. Hoxe mesmo o colectivo Ribeira Sacra Rural, que agrupa establecementos e empresas turísticas da zona, amosaba a través dun comunicado o seu alento e apoio aos viticultores e adegueiros afectados. Ademais de manifestar verbalmente este amparo dende a directiva de Ribeira Sacra Rural, presidida polo tabodés Francisco Almuiña, préstanse a arrimar o ombreiro na procura de medidas e axudas que contribúan a paliar os danos e as perdas sufridas. Segundo informaron dende a Xunta, os primeiros cálculos indican que a área máis afectada abarca arredor de 50 hectáreas, que foron prácticamente arrasadas pola Sarabia. Isto afectaría uns 400.000 kilos de uvas segundo as primeiras estimacións, cunhas perdas directas avaliadas nuns 500.000 euros. Os viticultores consideran, ademais, que o vindeiro ano só se poderá recuperar arredor dun terzo da produción actual. Isto se falamos das perdas directas da produción, pero máis difícil é calcular o que vai supoñer para a actividade das adegas. Nos pasados días, responsables da Xunta visitaban a zona xunto co presidente do Consello Regulador, onde comprobaban que a intensa treboada afectou tamén aos camiños, muros e outras infraestruturas relacionadas co cultivo da vide.